Bueno, vou vos enseñar como facer que un robot Lego camiñe seguindo unha liña negra no chan. Primeiro, como vistedes, puxenlle o meu reto Marta para encontrarlo despois ou descargar un robot máis facilmente. O primeiro que fago é poñer un bucle para que o robot repita a acción que quero, que é o que queremos. Despois poñolle unha condicional. Como está en touch sensor, pois poñémola en light sensor, é dicir, en sensor de luz, para que detecte, neste caso, a claridade ou non do chan e poida seguir a liña. A continuación, collemos as rodas e poñémolas coa variable B para que paren. E despois, na abaixo, tamén collemos outras rodas, poñémolas na variable contraria, C, e tamén facemos que paren. A continuación volvemos a coller outras rodas e poñémolas seguidas ás que xa tiñamos. Na de arriba vamos poñer na C, que sería o contrario que puxemos antes, e na de baixo poñemos a B, que sería o contrario que puxemos antes, e poñémolas para que anden ilimitadamente. Con isto, o que facemos é que o robot pare para detectar a liña negra e consiga encamiñarse na súa dirección. Agora, vou vos enseñar como descargar o programa que acabamos de programar no noso robot. Primeiro, conectamos o cable USB tanto ao robot como ao ordenador. Despois, simplemente lle damos a descargar. E cando xa se descargou, buscamos o programa no noso robot, que é bastante doado, xa que lle puxemos, pois no meu caso, Marta. Beh, quando...